No telecentro de Chantada tivo lugar hoxe unha reunión entre os profesores dos centros que participaron no programa Infoscola e a directora de Tele20 para poñer en común as impresións do traballo realizado durante esta primeira experiencia. Infoscola consiste nun informativo escolar realizado por nenos e nenas de terceiro ciclo de primaria, un espacio que estiveron a elaborar cada semana dende un colexio distinto para máis tarde emitir en Tele20. Deste xeito participaron os centros educativos CEIP Xoán de Requeixo, CEIP Eloísa Ribadulla, ambos os dous de Chantada, o CPI Santo Tomé do Carballo de Taboada, o CEIP Xosé Luís Taboada de Abarrela, o CPI Dr. López Suárez de Escairón e o CEIP de Currelos. O resultado máis que satisfactorio para os implicados. A min pareceume moi interesante e xa non digo que me pareceu a min, senón aos meus alumnos, é dicir, nós levámoslo fundamentalmente en sexto, fixémoslo entre os dous sextos e os meus alumnos, os alumnos de sexto A, que fixemos toconos de facer dous infoscolas, a valoración que fan é moi positiva, aprenderon moito, sentironse moi ben, controlaron un pouco máis o que é o mundo da información. Despois sempre quedaban moi impresionados cas montaxes que se facían, non? Como é que daquelo que facían eles podía sair despois un informativo tan bonito, porque eles creían que facían cousas moi sinxelas. O obxectivo deste programa é achegar os medios de comunicación aos máis pequenos para que coñezan o funcionamento dos mesmos e poidan ser á vez os creadores e protagonistas das noticias. A verdad, o traballo de Elena foi moi bo e os rapaces e nós en concreto no centro pois estamos interesados en que o proxecto continúe, non? Probablemente o mellor haxa que facer algún matiz, é dicir, probablemente haxa que implicar moita máis parte do centro, porque este foi o primeiro ano e o mellor ao principio non se vía así como algo así moi tensible, pero en canto foron pasando os informativos e a xente foi vendo que o que se facía, quixeron participar. De cara ao ano que ven, este espazo formativo e informativo vai a seguir unha liña semellante. Ademais, buscarase que os alumnos e alumnas coñezan a linguaxe audiovisual e os recursos empregados polos medios de comunicación, así como o fomento do traballo en equipo.